Chega o tempo para falar de baloncesto como todos os martes con Raúl Villares. Hola Raúl, que tal? Boas noites. Hola Pedro, boas noites. Nos falamos onte e dicíamos, temos que falar con Moncho, o técnico do Obradoiro. 3 victorias seguidas, no momento que había dúbidas no equipo. Que 3 victorias, o Con equipo que vai baixas, cara arriba, con baixas, refacéndose. todo era optimismo. Hoxe pegou unos o baixón. Queremos falar con Moncho igual, no sei se nos vai, creo que teremos que animalo máis nos a él ou él a nos. Él a nos. Ti crees? Sí, Ti crees que vai ser máis positivo? Él a nos. Non sei eu. Él sempre saca as cousas positivas, sí. Pois a ver, imos comprobalo. Adestrador, Moncho Fernández, que tal? Boas noites. Hola, boa noite. Estás animado? Estás positivo, como di Raúl? Bueno, vai inherente aos adestradores, non sempre temos que estar positivos, é parte do noso traballo. A ver, para que non nos saiba, Raúl, confirmouse. Bueno, sabíamos que outro día marchaba lesionado o partido Sí, pero Dragan Bender, pero non sabíamos nunca a gravidade, non? Da doença. Sí, o outro día non ten nada que ver co que pasou. O que pasou foi que rompeu no ligamento cruzado a plastia do xeonllo, que xa tiña operado. Isto fixo que pasara unha resonancia de urxencia, confirmase que é unha rotura, non sabemos se é parcial e total, polo tanto, é unha lesión de gravidade, sí, pero pode ser moi grave, que se a plastia está rota ao completo vai ter que volver a pasar por quirófano e empezar de cero con ese xeonllo. E se é unha rotura parcial, pois non é tan grave. Falamos dun par de meses de baixa ou adeus a temporada? De tempo de baixa non nos podemos aventurar, pero sí, se é a rotura total sería unha baixa de longa duración. Moncho, eu imagino que un golpe para o Obradoiro, pero imagino, póñame na pel do rapaz, ten que ser un golpe moi duro tamén pro rapaz, non? Para Dragan Bender, que lembremos, é un número 4 do draft que chega ao Obradoiro nunhas determinadas condicións e circunstancias, en parte provocadas porque viña tamén dunha lesión grave nese mesmo xeonlle, por iso pudo estar na órbita dun equipo como Obradoiro, porque normal non é poder aspirar a ese tipo de xogador. Sen dúbida, cando se produce este tipo de lesións, cando alguén se manca, pois, lóxicamente, o peor é para él, non? Porque é o que máis o sofre. Tamén é un problema para o clube, para o equipo, pero sen dúbida para o principal protagonista neste caso negativo, pois é o xogador, non? E esa sempre é a nosa primeira preocupación. E como estaba o xogador? Bueno, pois o xogador está tranquilo, porque tamén ten que ver ca súa forma de ser e tamén esperando a diagnosis definitiva, non? E ata que non teñamos a diagnosis definitiva, que será cando lle fan as probas na vindeira semana, bueno, pois agora escusamos facer valoracións definitivas, non? Porque no prazo dunha semana, como che dicía, poden cambiar e entón agora o mellor é, bueno, pois estar tranquilo e esperar. Ti non descartas, polo tanto, que aínda poida ser menos grave do previsto e que poida estar incluso esta temporada xogando con vos? Non é que descarten, deixa descartar, non, o que fago nestes aspectos nos que non domino en absoluto, como son os temas médicos, pois é escoitar a opinión daqueles que saben, non? E daqueles que saben din que a diagnosis non é definitiva, que hai que esperar a semana que ven. Entón, bueno, pois esperaremos a vindeira semana porque todo demais vai a ser especular. É precipitado, a lesión ainda está quente, pero tería que ir ao Obradoiro ao mercado, Moncho? Pois, si é unha lesión de longa duración, pois, lóxicamente, non? Porque faltaría un xogador nos 12 profesionais, pero como che digo, todo o que falemos agora, inda que estamos nun ambiente relaxado, non quero dicir, pero é como unha conversa de bar, e todo o que che diga agora será unha conversa de bar. Temos que esperar a que haxa feitos definitivos e cando os haxa, pois, como sempre, pois tomaremos as decisións pertinentes. Que mala sorte, Raúl. Falábamos cando no inicio do programa, cando falábamos tamén fora de micrófono, claro, que este Obradoiro estaba outra vez refacéndose, indo cara arriba, gañando un partido ante Barcelona sen Page, sen Bender, sen Westerman, que son os tres xogadores franquicia, ou os tres grandes reforzos de este último mercado de fichaxes. Isto non quere dicir que vayas a gañar sempre que non estean, ni moito menos. No, pero xa antes estabas moi cerca. Antes palmaches partidos, palmou partidos o Obradoiro con eles e sen eles, pero os que palmaron con eles estiveron sempre moi cerca. O equipo
creo que de todas as xornadas de competición puido haber un partido ou dous que estivera, que digamos, non estivo á altura. Pero a diferenza agora mesmo estaba nos resultados. Eu non sei, pero supoño que a mentalidade, minimizar aquelas cousas que iban mal, que eran as perdas, os partidos nos que menos balóns perderon, pero sí, agora que o equipo está coa flecha para arriba, pues, falando en plata, unha putada. Pero hai que pensar en positivo, imagina, Moncho, ¿no? O discurso que ti tens que manter, que, como ben di, sempre inherente ao adestrador e ten que ser positivo, e que o que comentábamos, sen Page, sen Westerman e sen Bender, este Obradoiro gañou o Barcelona, ¿no? Sí, no, isto é un deporte de equipo, non? Somos un equipo e as lesións forman parte do día a día, non só do Obradoiro, sino de case que todos os equipos da Liga, non poderíamos botar unha ollada e algo que está aí, non? Que pensará o adestrador do Granada, por exemplo, que ten mancado a Mei, a Felicio e a Todorovic, non? 3 dos 4 reforzos que asinou este ano, por poñer un exemplo, igual que moitos outros. O que che quero dicir é que o que vou a facer é o que facemos todos os compañeiros, é dicir, buscar na forza do equipo as respostas, as solucións a cando aparecen os problemas, non? E cando aparece un problema que ademais está lonxe a tua man, que non depende de ti, pois o que tens é que buscar, como che decía, a forza no grupo, e dentro do grupo, dentro do equipo, intentar buscar as solucións a competición que imos ter por diante. Sen personalizar, saben, xogadores, e falando do que leamos de temporada do Obradoiro, dolenche moito os partidos, por exemplo, Valencia ou sobre todo Granada, porque con eses dous partidos, mira onde estabades, e foron partidos que tiveches no peto. Sí, pero un exercicio que non leva a ningures, non? O que pasou xa pasou. E entón pensar o que podemos facer con Granada ou a prórroga con Valencia ou o partido que perdemos con Málaga, non? Que estivemos tamén moi preto de facelo, pois pensar o que poido ser non vale de nada, non? O que temos é que pensar no momento no que estamos, en que cousas estamos a mellorar, que cousas estamos a facer ben, en que liña temos que seguir. Bueno, o certo é que no que é o traballo diario e o día a día e o noso plantexamento como corpo técnico non varía moito cando gañamos por un ou cando perdemos por un, non? Como se diron este ano ou esta tempada diferentes encontros. Pero podemos dicir que vendo que fixo o equipo en Murcia, en Bilbao, incluso na casa co Barcelona, o equipo aprendeu, o equipo tamén está en un proceso de formación e que pode ser o mellor pode aprender e ser máis maduro para ese tipo de partidos? Home, ser quen de gañar partidos igualados é moi importante, non? E tanto, eu estou moi ledo porque no partido co Barcelona e o partido con Bilbao fomos quen de sair de situacións complicadas nos últimos minutos, é dicir, tiñamos unha pequena vantaxa, eles volven e nós non perdemos os papéis e somos capaces de xogar eses últimos 2 minutos ou 1 minuto e medio con a suficiente madurez ou entereza para sacalos adiante. E entón, nese aspecto, aprender a gañar partidos igualados é moi importante, porque nesta liga hai moitos partidos que se deciden en moi poucas canastas, pero dende o punto de vista baloncestístico, gañar por 3 outro día ou perder por 1 con Málaga, a distancia mínima, porque ao final está en pequenos detalles, non? Ese triple que mete un xogador que o fabrica él, ese tiro libre que fallas, unha perda que non é unha decisión polémica. Bueno, hai 1000 situacións pequenas que poden decidir un partido cando vamos a falar dun punto ou 2 puntos. Entón, pois nin estar super eufóricos porque gañamos por 2 ou por 1 ou por 3, nin cando acaece o revés e perdes por 1, por 2 ou por 3, deprimirte, non? E fundirte. Aí sí que Moncho unha sensible mellora defensiva do equipo. A medida que van pasando as xornadas, cada vez mellor. Sí, é certo. É un dato obxectivo. Estamos a defender mellor, estamos a traballar mellor no rebote defensivo e ofensivo e estamos mellor no que son as perdas en xeral, non? Sí. E entón, claro, estes factores son básicos, non? Para poder gañar ou perder, non? E son
importantes ou os máis importantes nun partido despois de acción de tiro, non? De meter ou non meter canastas. É así, bueno, pues cando melloras neses aspectos, cando empezas a coller bueno, digamos os principios, os criterios que queremos levar adiante, pois lóxicamente repercute, non, no xogo de equipo. E a mí hai algo que me gustaría, non sei que si nos podes explicar, que o xogo de pick and roll, como modificastes este ano con respecto a outros anos? Insistides moito máis, non sei se é pola configuración dos xogadores grandes que tedes, pero sí que cambiastes, modificastes, non digo que abusedes, pero que sí que utilizades moitísimo máis en diferentes posibilidades, nesa variedade e riqueza táctica que todos os anos tedes. Bueno, é lóxicamente unha xogada que está aí moi presente, porque cando hai xogadores como, bueno, era Marcus, ahora Casio Robertson, Phil Scrap, ou Leo Westerman, Fernando, etc., que son xogadores que destacan nesa acción do xogo, pois o lóxico é metelas, non, por decirlo de alguna forma, dentro da bagaxe táctica do equipo. Pero mira, é curioso porque fai 4 anos, cando se falaba tanto, non, do noso xogo de salidas bloqueadas e do noso xogo de posteos, pois estadísticamente éramos un equipo que pasaba máis veces o rol de toda a liga, e isto non é opinión, é un feito estadístico, non? Entón, bueno, o que intentamos é buscar unha mistura de conceptos tácticos baloncestísticos que se adapten ás características dos xogadores, non? E estamos, eu penso que a xogar, bueno, pues diferentes estructuras, non só de pick and roll. Penso que corremos un pouco máis que outros anos, que tamén estamos posteando en diferentes situacións, que as salidas bloqueadas tamén teñen un papel importante. Bueno, intentamos combinar, todo aquilo que nos pode facer, bueno, pues menos previsibles dentro do punto de vista ofensivo. Moncho, un dos debes que tiña o Obradoiro nas últimas temporadas sempre na súa composición de plantele é que non tiña galegos. O outro día pudemos ver un rapaz galego que se estreaba en ACB 2 minutos nun partido importante, minutos importantes, porque un minuto de primeiro, segundo, cuarto dun partido contra o Barcelona sempre son importantes, como foi Santi Paz. Non sei como ves o proceso rapaz, se ves que está chamando a porta e que pode derribarla nun curto espazo de tempo, ou se hai que ir con calma neste caso? Bueno, eu penso que o principal criterio para xogar na Liga Endesa é que teñas calidade suficiente para xogar na Liga Endesa, e cando falamos diso, falamos de calidade técnica, de calidade física e de calidade táctica, sen dúbida, non? No caso de Santi, pois un xogador que está de estar con nós dende o inicio da tempada, en dos primeiros adestramentos, ten calidade física para estar con nós e por eso está no día a día. Técnicamente chega a ser un xogador novo, porque ten 19 anos e a súa capacidade de mellora sigue sendo grande, e tácticamente pois tamén é un xogador moi intelixente, que comete moi poucos erros, que aprende. Entón está no camiño para poder ser un xogador de baloncesto de primeiro nivel. Pero ese camiño require sacrificio, require traballo, require aprendizaxe e tamén talento. O que si sei, seguro, coñecendo a este rapaz, que vai a ser o mellor xogador posible co seu talento lle dé, porque por gañas e traballo e dedicación non vai a faltar. Entón, estou convencido de que vai a chegar o máis lonxe que poda chegar. E onde o ves, ainda que agora no baloncesto moderno é complicado dicir, no ves no 2, no 3, ten que facerse máis combo un 2? Bueno, vengo de Istí, non? No baloncesto moderno é complicado establecer esas categorías agora mesmo, non? Falamos de creadores, de aleiros e de pivots. En todos os pivots, pois moitos son aleiros e outros son simplemente xogadores de rol. Agora mesmo Santi é un aleiro, poderíamos decir, por falar nun termo no que pois o tiro exterior, a penetración, o aspecto físico, o xogo sin balón, a capacidade de posteo contra rivais máis pequenos, o finalizar moi arriba do aro. Esos son ahora mesmo as súas características, pero lóxicamente está a traballar arreo para mellorar
tanto o seu tiro como a súa capacidade de dribbling e de mellora e de xogo de bote e de pick and roll, non? Pero como che decía, un rapaz novo que traballa moito e que cada día, sen dúbida que pasa, estamos a ver que é mellor xogador. E quero saber tamén a opinión de Moncho Fernández sobre o que aconteceu este fin de semana nun partido da Liga Universitaria. 120 puntos e somente tiraron de 3. Era un partido que era, hai que poñerlo en contexto, moi desequilibrado, sí. Creo. Era unha universidade moi superior a outra. Son universidades de pouco nivel, pero un adestrador que fai ese tipo de cousas e que moitos falan que no baloncesto moderno hai que plantexarse moitas cousas con lanzamento de 3 puntos. Que che parece sintomático? Podes sacar algunha conclusión de este tipo de cousas? Xogando así, tirando somente 3, gañaron 124-67, se non me equivoco. Home, estou convencido que se só tiran de 2 tamén gañarían, non? Esa é a pregunta. Esa diferencia. Eso seguro, creo, ¿no? Que o factor definitivo non é que tiren de 3. Se non fora algo extraño, pois non sería unha nova e non estaríamos a falar disso, non me preguntarías por como quedou, non sei, pois Michigan State ou Duke, inda que gañaran por 50, non? O que che quero dicir, bueno, ás veces, pois, bueno, estas cousas acaecen na Liga Universitaria Norteamericana, ou acaecen no outro lado, non? O baloncesto, lóxicamente, dende a chegada da liña de 3 xa fai tanto tempo, pero sobre todo eu penso que a evolución dos físicos, claramente, pois a liña gañou unha importancia enorme, ademais de engadir un punto máis en cada tiro, eso é así, e entón, pois, todos os adestradores e xogadores intentan aproveitarse destas normas. Eu penso que será importante que sexamos quen de facer medrar esa cancha, non, para xerar máis espacios, porque os corpos que están a xogar agora non son os mesmos que fai casi 40 anos, se non me equivoco, que se incorporou, non, a liña de 3. Penso que teñen que mellorar a ampliarse as pistas e iso fará que haxa máis espacios tanto para un contra un como para o xogo de posteo. Pero agora mesmo, se vemos os datos do que é a Euroliga ou a Liga Endesa, non, vemos que os lanzamentos son parexos todavía, con maior presencia do tiro de 2 e penso que no medio curto plazo vai a seguir así, que vai a ser moi difícil que vexamos un equipo profesional deste nivel tirando só de 3, imposible. Sobre o tema da pista, creo que hai case que é unánime o sentimento na xente do baloncesto, non? Sí. Non sei que ten que pasar para que se dé ese paso, porque xa levamos 2-3 anos con ese ruse, non? De que hai que enchear e ampliar a pista. Bueno, é así, e eu penso que a única razón pola que non se fai é un tema económico, que implicaría cambiar todas as pistas, pero penso que, como noutras cousas, debería facerse cando menos para os equipos profesionais, non? Porque os xogadores agora mesmo dos 8, dos 13, dos 14 móvense como se foran xogadores de 1,90 fai 20 anos, entón estamos a buscar reglas que fagan que o baloncesto sea máis dinámico, máis ofensivo, máis atractivo, e sin embargo se producen en cada partido mínimo 2 perdas por pisar a liña, non? Cando os xogadores baten para atrás para atacar co close-out. Entón, no momento que aqueles que teñen que facelo teñan a convicción de facelo, pois farase, porque creo que se fase unha inquisa entre xogadores e adestradores. Vou a falar na liga na que adestramos nos, Liga Endesa, saldría por grande maioría o ampliar a pista, e nestes pabillóns nos que nos xogamos, pois penso que non sería unha cousa tan difícil ni tan costosa. A última, chega Westerman para o Juventud ou non? Bueno, está a traballar de forma individual co adestrador físico xa fai tempo. Mañán fará os seus primeiros minutos co equipo e entón imos ver como evoluciona. Se a evolución é a correcta, pois chegará. Eu son un optimista e confío en que poda ser parte do equipo para este encontro do sábado. Que libro estás lendo, Moncho? A mí sempre me gusta preguntarlle. Pois agora mesmo estou lendo un libro dun periodista que se chama Manuel Chávez Nogales, un periodista sevillano que faleceu no ano 44, se non
si non me trabuco, en Londres, e que se chama Sangre e Fuego, e sen dúbida un dos mellores libros que se teñen escrito sobre a Guerra Civil Española. Pois temos recomendación literaria tamén e todo, Estivo aquí Santi falándonos de churros. É verdade. Estivo aquí falándonos de churros. Algo pasou cos churros no SAR. Pero deixámoslo para outro Foi día. juvenil, non? Foi moi juvenil, non? Un PJ. Un PJ. Unha novatada graciosa e o pobre Santi tomou as verbas Literal, o pé da letra e trouxo churros para todo o pabillón. Mellor que sexan disciplinados, Moncho, mellor que sexan disciplinados. Que o tomen o pé da letra. O importante é que seña educado, que se siga a formar e a ser como é, porque ten unha forma de ser fantástica e seguro que así irá moi ben. Pois nada, Moncho, a ver se pode seguir esa seira do Obradoiro, a ver se podemos ir a pola cuarta, pola quinta victoria consecutiva e podemos ver o Obradoiro o máis arriba posible. Gracias, Moncho, unha forte aperta. Grazas a vos, unha aperta. As verbas de Moncho Fernández, o técnico do Obradoiro. Claro, Raúl, falábamos da Baixa, que é unha Baixa moi importante, o MVP do Obradoiro, é un dos xogadores máis valorados da competición de toda a Liga CB. Estamos falando dun xogador que é un número 4 do draft, que firma un contrato de 7 anos no seu día con Maccabi, que chega aos Phoenix Suns e aos Milwaukee e ten que dar o camiño de volta, que se rompe o xeonllo e que co xeonllo roto decide aposta por vir a ser o 5 titular dun equipo de mitad de tabla da Liga Endesa. E ao final irrompe con tal forza que é claramente un xogador diferencial. Polo que nos explicaba Víctor Fernández, o ruso encargado dos pivots do Obradoiro, decía, cando a súa cabeza se normaliza o que é a Liga e o que somos nós, aínda poderá dar moitísimo máis. Estaba nese proceso agora mesmo, de xa normalizado, sin problemas físicos, coa cabeza ben metida no baloncesto. Bueno, é unha mágoa. Esperemos que sexa unha rotura parcial e non unha rotura total, porque iso implicaría un ano máis de perda de tempo e intentar outra vez co risco que tería de novo poñerse en marcha, non? Pois pero bueno, ten 24 anos. Sí, o que pasa que dá rabia polo que pasou e que lleva aconteza susto a ese xogador do Obradoiro. E falando de mercado, pois é máis sinxelo que do que está rastexando nestes momentos o Obradoiro, que é o posto de base, onde non está topando o xogador que quere, e nos grandes pois ten a posibilidade incluso de fichar un 4 ou un 4,5 ou un 5, e aí sí hai mercado, aí hai xogadores agora mesmo no mercado, hai moitos que se están ofrecendo na Liga Endesa, e aí podería con calma e tranquilidade, porque vendo como van as cousas no plano deportivo non ten presa correndo que fichar, pero seguro que José Luis Mateo xa ten o ollo botado a xogadores. No tocante ao Breogán, derrota este pasado fin de semana ante o Barcelona, creo que competiu, pero estaba moi cabreado Mirsic, non? Chamoume moita atención. Sí, porque na hora da verdade, a exixencia de Mirsic sempre é grande, na hora da verdade, nese últimos 3 minutos de partido que ten bandeado aí contra as cordas o Breogán o Barça, no partido igualado, cometeu erros grosos. El decía na toma de decisións, e a veces a toma de decisións ten que ver co cansancio, non ten que ver de baloncesto, a veces é o cansancio mental incluso. Eu creo que aí esa madurez de equipo que el quere aínda non a ten Breogán para este tipo de rivais. Contra os do seu nivel xa demostrou que sí que pode, pero contra os grandes con dificultades. E o cabreo viña por aí, non viña por outro. Sí, pero chama atención, non? Despois de dar a cara ante Barcelona, despois de vir de gañar en Girona, pode ser máis positivo non estar tan cabreado, pero o carácter a forma. Sí, como este non quere ser equipo, referíase máis non a Hap, a Banford, que este partido sí que estiveron moi ben, cando estábamos botando de menos a súa regularidade, pero sí se refería a outros xogadores que teñen que ser importantes, que parece que deran un paso adiante como Nenadic, e que neste partido faltoulles ese empuxe final. Falábamos de Bender, tamén estamos preocupados da Liga Femenina pola situación de Blanca Millán. Sí, que pasou esta mesma tarde unha resonancia magnética para saber se cumplen os peores prognósticos, que sería unha rotura de ligamento cruzado tamén do xeonllo de Blanca no último partido nas Canarias. Esperemos que non sexa, esperemos que tamén sexa unha rotura parcial ou que se quede nun susto, pero os prognósticos, a sintomatoloxía fai pensar que a xogadora do Durán Maquinaria en sí non podería perderse o que queda de temporada. Pois estaremos atentos a ver se houese millores novas no tema Blanca Millán. Grazas, Raúl, unha aperta. Ata logo.